Teño que decir que estou un pouco desconectado no tema este, pois dende que deixei de ser presidente de Neria, sei que manteño a relación diaria cos distintos alcaldes da comarca e con distintas xentes, pero eu creo que non. A realidade é que eu creo que se están facendo malas cousas. Eu sigo dicindo, e díxeno sempre, e creo en eso, e creo que hai moita xente que cree en eso, non? E é que ten que existir un gran ente común para a xestión do turismo da Costa da Morte. A CEMAT, que é a día de hoxe a que recoñece a Xunta, naceu mal, dende o seu día naceu mal, porque foi un estandarte para matar a Neria. E entón, Neria, con todos os seus defectos e todas as súas virtudes, durou algo máis de 25 anos, ou máis, porque a día de hoxe está viva, é un ente que está aí, vale? E sigue aí. Entón, eu son dos que digo que ten que volver Neria. Non sei se se ten que chamar Neria, se se ten que chamar de outra maneira, pero ten que volver aquel espírito no que foi creado Neria, que foi a colaboración e o desarrollo da comarca, donde os distintos alcaldes dos distintos colores políticos se puxeron de acordo xunto ca Diputación da Coruña en facer un gran proxecto na Costa da Morte. A realidade é que Neria trouxo moito, moito, e podo decir incluso máis que moitos, a Costa da Morte. A día de hoxe, hai un montón de colectivos, de asociacións, de Asociación do Camiño, de Asociación de Amigos do Camiño, de Asociación de Hosteleiros, de Asociación de... Todos, pero todos queren vivir da subvención. Eso é imposible. Non hai para todos. Polo tanto, eu creo que debería de haber algo, xa dixen, volvo a decir, se non é Neria, algo co espírito de Neria, para facer unha segunda Neria na Costa da Morte, que sexa capaz de incluir os distintos sectores asociativos, industriales, políticos, e poñelos nunha aposta, nun punto común. É dicir, vamos a traballar todos xuntos para o desarrollo da Costa da Morte. Porque senón, un tira para lá, o outro autovía chega e hasta ali xa lle vale ben, o outro quere autovía hasta outro lado, o outro agora veñen as eleccións e ven, cada un ven a vendernos o seu proxecto e a súa idea, e non vamos a ningún lado. Estou convencidísimo. E podolle decir que a demostración foi en Fitur este último ano. Cada un levaba a súa aposta. Eso non é realidade. A realidade, eu creo que pasa por outro lado e pasa por ir en algo común. Decir que Dumbría aposta polo deporte, perfecto. Non poden apostar todos os concellos da Costa da Morte, porque iso é inviable. Non hai nin nenos, nin xente para todo iso, nin cartos, evidentemente, porque fan falta cartos. Entón, outro terá que apostar por outro sector, outro terá que apostar por non, o Camiño dos Faros, que todo o mundo está falando estes días do Camiño dos Faros, de que se se limpia, que se non se limpia, que se deixa de limpiar. O Camiño dos Faros está aí tamén, fai moitos anos. Neria, xa o fixen ver fai uns anos, cando a xente do Camiño dos Faros empezou co rollo do Camiño dos Faros, que descubriran América, non descubriron nada. Xa América xa tiña descoberto a Neria, que era ruta a pé pola Costa da Morte. E vai prácticamente nun 90% ou nun 95% vai polo Camiño dos Faros de hoxendía. E Neria ten un libro, fixo unhas publicacións, están aí con mapas, con todo. Terminou o diñeiro, non se apostou máis por eso. Pois aquí está pasando máis ou menos o mesmo. Empezou un axente, un colectivo, a traballar no Camiño dos Faros, fixo unha gran labor, hai que reconocerla, fixeron un gran esforzo, pero se non hai quen aposte por eso, non vai a funcionar, porque sin diñeiro non hai nada. Polo tanto, volvo a decir, un ente colaborativo é común, e a Costa da Morte tendrá moito futuro, porque ten moito que vender. Creo que en Galicia hai distintos territorios bonitos e con moitas cousas, pero a Costa da Morte creo que a todos nos vais a ver agora este verán. Van a chegar por aí moita xente.